Mira, todo aquí, bloqueo. ¿Por qué tira? Ah, para meterla, claro. De 3, toma. Volvemos cos entrevistas de Mira quen ven xogar aquí no Recuncho. Desta vez acompáñanos Xosé Antonio Touriñán, que creo que xa non temos que presentar case nada del, pero en fin, que o podedes ver agora en cines máis cuñados, a súa nova serie na Gloria. De todo isto falaremos mentras xogamos o NBA Jam da Super Nintendo. Así que nada, deixo-vos aquí que entrevista, e se primeira vez que pasades por aquí, pois lembrade que podedes suscribirvos ao canal de YouTube para máis entrevistas como estas e máis contidos sobre videoxogos. Estamos un de Carral e un de Culleredo, Castelo non é Carraque e Culleredo. É Culleredo, é a esquina pegada a Carral. Pero bueno, estamos aí veciños limítrofes, tamén de veciños limítrofes, vai un pouco cuñados, que estamos aí a Ourense, pero tamén un pouco Portugal. Un pouco bastante, quero dicir, hai unha trama, parece que os portugueses son os malos todos, pero non, hai un bo, hai un policía que tamén é bo, parece que deixamos quedar mal aos portugueses como delincuentes, sendo os delincuentes reais son os cuñados, o que pasa que como caen ben, pois permíteslles, pero sí, estamos aí na fronteira, igual que a nos caen ben os de Carral e levámonos ben os de Culleredo e os de Carral, sí. Non hai fronteiras, como decían as tanxugueiras, non hai fronteiras que... vai a mentiraza tamén, non hai fronteiras no país dos Marcos, que non hai máis que Marcos, é lira pequena e como que non hai fronteiras. Na verdade que nos levamos moi ben cos veciños, nos dous casos, na peli e na realidade tamén. Que tal a experiencia desta segunda de Cuñados máis Cuñados, que xa tedes en cines, esta semana da tedes, así que pasade polo cine, que esta semana creo que ven peor, da igual cando vexades isto, sendo Galicia, esta semana ven peor. Sí, seguramente, será semana de chuva ou non, ou de sol. É verdade que nos colleu a primeira semana con moito sol, e daquela foi pouca xente ao cine, ainda así foi número 1 de venta de entradas nos cines galegos, pero pouca xente. Galicia o que temos é iso que diste, que logo ven a chuvia, entonces apetece ir ao cine. Para 2 días de sol apetece escapo. Eso, e contarche que sempre ven, quero dicir, sempre ven traballando co equipo co que traballamos en Cuñados, que somos amigos, familia, xa a primeira foi fantástico, todo o rodaxe, era un momento moi especial, porque ainda estábamos na pandemia, había que andar con super cuidado, e tamén intentamos xerar esa familia tamén cas nosas familias, porque por exemplo, nas escenas finais, onde a comunión, todos son os fillos de todos, os primos, esa burbulla que pedían, non? Cando se facían rodaxes, este tipo de cousas. Naquel tempo uniu moito, creo, e isto foi como un reencontro, volver a encontrarse con amigos, con familia, ao final é eso, sempre ben, quer dizer, non fai falta fazer unha comida familiar cada 15 días, pero así cada 2 anos ou 3 de vernos todos, pois foi moi guai. E eu con Fede e con Miguel, pois a verdade que é un gusto, con elas tamén, por suposto, pero como teño casi todo na peli con eles dous, casi somos un personaxe que ten 3 cabezas, non? Como un monstro de 3 cabezas, pois é unha maravilla currar con eles, é moi fácil, a verdade que é moi fácil. E logo tamén, o que falas dos momentos de familia, porque está ambientado, entra aí moito o enrollo de Ourense, que hai moito Ourense na película, hai partes, digamos, que hai máis o cine, que se fai un enrollo aí, pero creo que é unha parte que de enrollo, non? Sí, fomos rodar parte da peli, foi o que primeiro se rodou no entroido do ano pasado, do 23, non? Si, estamos no 24. Sí. Dá igual, cando se bote isto, a mellor botes no 25. No entroido fomos o domingo, o día das carrozas, do concurso de carrozas. Fomos a Ourense, fixemos unha carroza, ou a produción montou unha carroza tal, desfilamos e ata, digoche máis, ata ganamos un premio. Quer dizer, a realidade supera a ficción ás veces. Marchamos e tal, despois enterámonos polo xornal de que ganáramos un premio. Sempre digo, non sei onde está ese diñeiro, porque, quero dizer, nunca apareceu, pero gañamos un premio, sí. Traen algún congelador ou unha cousiña destes? Pode ser que estea congelado. Que todo isto, a xente que non ve a primeira de Cuñados, pero ten plataformas como, por exemplo, a Galega, que así que non vale excusa de non ven a primeira, bueno, está faciliña de ver e... Eu creo que en a Galega, en Televisión Española, a Carta tamén, ou non sei como se chama, de Televisión Española. En plataformas. Eso. Pois, ti na película de Cuñados interpretas xa non me acordo o nome real, xa me quedei con Sabonis. Ederaldo é o nome. Ederaldo.
Pois Sabonis é porque ten un pasado de xogador de básquet, isto explicase máis na primeira película, e hoxe pois quería poñerte aquí cun xogo de baloncesto dos anos así 90, que é o NBA Jam. Non te pases, Non, eu a primeira vez que xogo foi onta noite para comprobar que funcionaba o bicho, xa pero isto de a ver a que botos ya hai que dar e tal, iso que debería ser un profesional casi, porque teño rapaces en idade desto, pero a verdade é que non lle dedicamos moitas horas. Se fora polo fillo, si seguramente quería botar o tempo xogando a isto, pero non... Non sei se vais a ver, bueno, hai un que para tirar, hai outro que para pasar, e logo os de aquí son para o turbo. Para ir máis rápido. Efectivamente, como todo o mundo sabe. Pois para manexar. Son xogadores de básquet como Fast and Furious, que teñen turbo. Ok, fantástico. Aquí para correr. Un pouco como a Sabonis. Cando lle dá o agobio, nos bichicuñados que escapa correndo, sempre. Sí, non sei cal é o botón de bloqueo, pero te vai probando. Bloqueo, ok. Teremos que buscalo. Vale, velocidade, mira, voy a poñer velocidade lenta para que non... Sí, Sabonis é de lento e eu tamén. E logo, claro, ti non sei se ti fora de Sabonis eras así da NBA dos 90 e demais, e a mí sacasme de Jordan, pero bueno, imos ver aquí un pouco os equipos. Sí, eu non... Sí, igual algún nombre, Scottie Pippen, Pippen creo que está. Damos aquí Start, pet. Dalle aí. Aí está, teres o da dereita, e se queres que pon aí o teu... Aquí, normalmente son Touri ou Xosea, punto... Mira, vou poñer Tou, que acabo antes, que che parece? Sí, non deixa, era nesta época... Era só 3 letras. Esa época e isto que é? Passport. Dalle o da aceptar, sí, X, e agora que xa irá para diante, vale. Pon que non había récords porque non xogamos, non? Claro, bueno, pero podemos facernos agora. Ves, este sí que os coñece, Ewing. Pois, sí. nada. Creo que sea logo X tamén podes cambiar, hai como varios xogadores. Pero bueno, é un 2 contra 2, que non te dixen, claro. Wilkins, Dominic Wilkins. É o tío máis novo que min. Isto é, xa non grande. Pippen si, Pippen, de lo conciertase con Jordan, non? Grant, si que me sona... E eso me sona nos do Chicago Bulls, como estaba Jordan. Claro, pois hai que coller os Bulls, que serán os Bulls, non? Os Lakers, non están os Bulls. Chicago. Chicago, sí. Onde está Chicago? Chicago está na terceira, Venga. Mira, por Lakers, isto era como de por Celta da cara, non? E creo que só manexas a Grant. Ok, perfecto. O outro vai a máquina, co cal seguramente vamos ser nós vendo como a máquina xoga entre os dos. Vale, perfecto. Perfecto, mellor así. Imos dar. Vamos probar isto. Un de bloqueas. Somos os dous. Vale, vou no meu da máquina. Vale, iso de toda da máquina. Vai xogando o sós, moi ben. Vale. Os cursores 1 e 3 somos ti máis eu. Ti eso que tengo 3, vale. Ahora vou no pillar eu, vale. Non. Vale, eu son o 3. Ahora, tela ti ahora. Aí a tes. Oh! Ui, sacou unha, non sei se... Caleo de pase. Falta o que? Ui. Bueno, veo... Toma! Ui, quitársela aí. Pensei que era máis fácil, non meten unha. Mira, pero que tirando desde aí como vas meter. Eu ainda non sei cale cal. Ui, eu saltando. Bueno. Claro, debe ser o botón ten que ser para pasar. Este debe ser para pasar, pero pasa un... Pero o que sí que podes facer é, se ten outro a bola, das o botón de pase e pasa, en plan, pasa. Vale. Vale, mira, o cadrado... Que pasa? Sin querer, está moi guai. O cadrado vale para facer un mates que flipas, claro. No, pero eso foi a máquina, eu non fago iso. Seguro? Sí. Mira, todo aquí, bloqueo. Por que tira? Para metela, claro. De 3, toma. Ai, que maravilla. Xa, vai, bueno, vamos dar un pouco máis de partido e logo intentamos falar de cousas. Non sei ni tanto vamos. Pero é que o meu tira sempre. Sí. Toma! Canto vamos? 7-4. 7-4, bueno. Ou 4-7. Un triple xa está, sí. Por probar o turbo, claro. Non estou facendo aquí o turbo. Vale. Mira. Mallao. Pero solo 2 puntos. Queda moi bonito, pero... Mira, vale, que ahora xa sei como vai. Vale. Toma, vamos. O teu vai a todo. Sí, é a máquina, Eu tiro fallo e mete o outro. Vai un Hali Hoop mal. Hali Hoop con bote, non? Vou deixar a máquina que faga el. Vale. Poñense as zapatillas verdes, se te fijas cando collo o tiro. Sí. Toma, que pasa? Non é un tapón, o que? Que vai? 8-9. Que vai a esperar a ganar, claro. A ir por diante. Bueno... Está viva. Ai, era de 3 esa, Bueno, quedan 13 segundos de tempo de... Xa non sei ni. Mira o turbo. Ui, que non cheguei ben.
No, fixese con estilo, bandexita. Sí, porque viu... Bueno, cuidado aí, ti que eres especialista, Eu non especialista de básquet de mal. Bueno, pero de videoxogos, xa, Pero bueno, está ben. Eu son dos que lle daban todo rápido para... Iso pasa. Iso faz moito, non? Os novatos facemos moito. Nos Deloitte sobre todo. É verdade, como se chama aquel? Street Fighter. Por exemplo. Andas tamén agora na Galega está esperando. Bueno, cada mércores hai un capítulo novo de Na Gloria. Na Gloria. Que está moi ben, Eu vimos o primeiro, que está aí, bueno, estás ti facendo de Lolo, que está aí un comentario que non cambia moito de roupa. Non hai nadie, a única que cambia é a que ten 3 xerseis, creo. É que decidimos facer unha cousa un pouco parecida aos Simpson. Entonces os personaxes non... Bueno, son eles sempre, non? E ademais, a hora de dunha produción así como esta de que hai que ir super rápido, de baixo presuposto, de non sei que, pois foi un recurso de, bueno, é así, non é o personaxe e é sempre o personaxe, é un pouco como un cómic, non? Sí. Aparte, ao final, así que son cada capítulo unha viñeta, como, un pouco, cada viñetas de eso, de Ibáñez, de máis, que hoxe pasa isto, hoxe hai eleccións, hoxe, esa fea. Entón ten ese... Con Mortadelo e Filemón. Ese Mortadelo e Filemón. E que tal tamén a xente? Estamos dicindo cosiña? Claro, realmente a serie foi feita para a galega, para a plataforma, non? Agora é verdade que están poñendo tamén os domingos á noite, ás veces un capítulo, ás veces dous, bueno, así van facendo. Sí. Claro, a min xa notas cando a cousa vai medianamente ben cando cho contan pola rúa. Entón, pois, é verdade que xa me paran para decirme está moi ben o da Gloria, aí non das feito carrapaza, tal, non sei que, ai, perdón, que simpático está, non sei que bruto é. Pois... Perdón, un día que poñerse subtítulos, porque houve un capítulo que non se entende. Hai un capítulo que está super acelerado, o sea, está facendo gracia igual, porque igual, o cabrón... da igual, o personaje da igual o que diga, que fai. Pero houve un capítulo que está no de hoxe, mira que normalmente lle estou seguindo, que vai aí tal, pero estaba tuzando e... A madrileña non ten nin puñetera idea, só resumen que che fago eu a ti. Se soubera algo de marketing aplicado... Sí, é o personaxe así, el. Sí. Baldo é así, un tipo, bueno, arroutado. Sí, tamén anda por Lucía Veiga, tamén está Lucía Veiga, elenco Cristina Castaño, que sempre se llama Yolanda Castaño, que tamén anda por non sei se é poeta tamén, Cristina, pero Yolanda... E tamén anda por Dani Rovira. Dani Rovira tamén, que o liamos, foi un pouco unha embarcada, dixemos, vente a facerse un personaje que non te vamos liar moito tempo e tal. Tuvo 3 días traballando como un animal. 3 días grabando desde a primeira a última secuencia todos os días. Bueno, a verdade que foi fantástico porque poder ter a un tipo como a él e que se preste a estas cousas, pois é a hostia. Dai un plus ainda encima a serie. E poder ter a Cristina tamén, a Cristina Castaño que ven dende Madrid aí entre proxectos, fixeron un oco para poder rodar isto. Joder, un pouco paralelo co seu personaxe tamén. Para nos guai tamén, é como un plus, como que veñan así amigos que están triunfando por aí adiante e que teñen tamén unha repercusión xa a nivel nacional e internacional, pois sempre guai. E logo grabada en casa, digamos, porque eu vin a Taberna Centro, o bar central Casa na Centro, sei onde está, porque eu aparquei o coche ali fai non moito cando... Pois o bar centro era o bar de meus avós, era a Taberna de Castelo, que agora está pechada desde que morreu meu avó fai 5 ou 6 anos xa, ou máis, non sei, está pechada. Botámosla en falta, pero ainda está igual que estaba cando estaba aberta, quero dicir, o decorado, nos puxemos yo a trezo, pero os decorados que me parece tan bonita, tenemos que abrirla algún día, non? Volver a reabrir esas tabernas que xa están pechando todas, non? Sí, igual que non este todo tan caducado como o Pombaldo, pero... É verdad, a Baldo valle todo, pero se se abre en serio, farémoslo ben. Dame a segunda parte mentres... Dalle? Sí, nada, iba a che contar de... Sí, conta. Iba a che contar da historia de... Para que eu... Ahora é ao revés, non? Ahora eu tiro pastelado, como? Sí. Espérate. Que pasa? Mira, esa é a máquina, non? Sí. Tiras para aí. Se esa máquina diga aí para aí... A ver, ó. Vale, botón de saltar xa toquei. Ei! É de roubar tamén. Iba a che decir co outro tamén, por exemplo, a Casa de Turismo Rural é o Pazo de Vilaboa en Culleredo. Vale. Ves? Xa me encaixa agora.
a casa, a cociña, a casa de Lolo, esa sí que fomos buscar a lonxe porque é a casa de Casa Ramil dun amigo de Pedro Nimo alá en Compostela, en Boqueixón. Bueno, pero todo feito así tamén moi en familia, moi en amigos, son proxectos moi pequerrechos que hai que tirar de todo o mundo para que che bote unha man. Joder, que malo son, chaval. Que me va a remontar, que eu como todo de Leria. Estou pensando preguntas. E importante é contestar ben, pero máis importante é ganar, que a mí perder non me gusta nada. Rouba ya. Que pasa? Esta te mérito porque fixo na máquina. Ui, bloqueo. Bloqueo, vale. Está pasando. Toma, vamos. Bloqueo. Rouba ya, hombre. Pero en este cuarto, cuidado. Non metín un ainda neste cuarto. Xa vas. Bueno, que? Flipo. Dios, con lume e todo, tío. Bueno. Estás en racha, era para... Que fas? Non sai. Hai Aí fora. Bueno, isto... Quedan 2 segundos. Bueno, carro vai. Opa. Sí, bueno. Joder, va remontado, chaval. Iso non foi de básquet, foi sacar de fútbol sala. Remontar, fantástico. Medio tempo. Fíjate que gráficos tamén isto, como cando empezou... Si, esta era a miña de cando xogaba, o que che decía aí de Castelo tamén viña a cambiar a máquina que había de xogos cada mes ou 2 meses ou tal, viña, metíanlle outra tal, e eu creo que, supoño que esta estivo ali. Cales de? Street Fighter, o Tetris, o... de coches, o... Hai algún que lembres que digas, quedeme con este que botei ese máis tempo? Ainda que non sepas o nome ao argumento. De fútbol... Que de fútbol había varios. Había de fútbol neste plan que eran como con superpoderes tamén, que tiñan tiros chorras, non sei se era o... Era máis, eu creo que máis pequeno, máis cuadrados, o das bolas. O Babel Bobble. Babel Bobble. E que eso, bueno, temos un vídeo que estuvemos analizando todas as máquinas que tiñan detrás en platos combinados. E o Puzzle Bobble quedou xa as 7 últimas temporadas era Puzzle Bobble. Por que sempre funciona Puzzle Bobble, que ainda dan nos móviles e tal? Sí. Pois eu recordo de que éramos pequerrechos e nosas primeiras cousas delictivas fíxenas así de joderlle 100 pesetas a miña nai da carteira. Ainda me recordo ela moitas veces un día que lle collín, non sei se 100 pesetas ou non sei que, e metinas na boca para que non me vía e preguntoume hasta miña nai, onde vas? Hasta que lle tuve que falar e ela sabía que tiña as cartas. E eran para xogar a máquina. Quer dizer, era para xogar, todos viñan, todos os chavales da aldea viñamos todos. Tiña un colega que viña, xente de cartos, todo con monedas de 25, unha riñona inteira, solo para xogar. E, bueno, joder, anos maravillosos, tío. Porque logo ti consola na casa... Eu tuve unha Nintendo a primeira, de todo, supoño que os da miña xeración como toca a pistola para aquel xogo dos patos. Dos patos, o Duck Hunt. E o Mario Bros. E despois, olvídate, non tuve moita máis. A Game Boy... Bueno, a Game Boy tamén. Outra que había verde pequena xa de Mario tamén antes, daquelas que se... Game Watch. Todas esas, e desde aí, nada. É verdade que me deixaron algunha vez, pero eu son de... ao mellor boto un día inteiro xogando e despois non xogo nunca máis en 7 meses. Bueno, non gustame máis xogos de fora. Sí, non era moito desto, aínda agora son moi analóxico, eu escribo aínda co lápiz, ca libreta, que non sei que, despois paso, pero son pouco de maquinitas, son pouco de máquinas. Ahora, que a Switch un pouquinho dixécheme por... Agora, por Andrés, sí, ten a Switch, anda co rollo da Play, pero chega ya a Switch, é que, non sei, xogamos, pois, gusta lle ganarme ao FIFA e esas cousas, como nos gusta aos dous o fútbol e tal, e ele está todo o día xogando, se non é na Switch, bueno, todo o día, pola semana non se pode, hai estas normas que se va levando media horiña cada día por semana, unha hora como máximo, tamén de ver a tablet e ver vídeos de YouTube e esas cousas que lle molan, ou xogar na tablet, non sei a que xoga, cousas que xoga cos compañeiros en línea,
un rollo de carreiras, de muñequiños que van en carreiras e hai que chegar. Stumble Guys e esas caralladas. E o fin de semana, pois, un pouquiño máis. Pero bueno, e algunha vez, pois sí que me toca perder con el. Porque ainda encima... Pero porque ti queres? No, eu quero ganar sempre, pero o rollo é que, bueno, el normalmente gana sempre, pero despois cando se lle gana algunha xa cando ten ganas de acabar e de vamos xogar afora ou outras cousas, sabes? Cando ve que lle podo facer, pero non, gana el sempre. Por eso tamén hai que traballar... A veces axuda para traballar a frustración tamén. Non digo xogando contra outro, pero algún xogos que ir mellorando tal... Pero eu sempre fun... Eu nestas historias sempre fun moi competitivo. É verdad que me gusta moito xogar, igual que os deportes e todo, pero gustame ganar tamén. Entón sempre fun competitivo e hai veces que é mellor parar antes de enfadarnos. Eso sí. E bueno. Hai unha cousa que facemos con toda a xente que está aquí en Recuncho, que é unha competición que isto vai un pouco a cegas, é un show que é o Sonic, que era o do contrario de Sega, que son cada máis, que estamos ponendo todo o mundo a xogar o Sonic. Se queres metémonos xa nese momento. O que ti digas. Porque a outra reflexión que iba un pouco... Esta é a túa casa, ti mandas. Sí, literal. Ti mandas aquí xogamos, é como cando eu era co balón, o que tiño o balón é dicir, pois collo o balón e marcho, enfádome, se non é como digo eu. Entón había que xogar como quixera o dono do balón sempre. Sí. Non preguntes por que teña cheno aí de fondo. Esta imaxe non quero imaginar por qué, pero bueno. No, foi por unha broma. Xa, sí, bueno, pues perfecto, contallo. Foi, no, es que comemos de veres o can. Sí. A verdade que está moi guapa, Chenoa, sí. Non sei cando. Me veche preguntar, o barrio onde ibades era en Castelo ou era ese bar? O centro, era o propio centro. Vale. Era o bar centro de Na Gloria. Bar de meus avós. Hostia, pois... Era aí, sí. Pois, algún día, se hai fotos ou algo así para facer un pouco arqueoloxía tamén de saber que cousa había, porque sí que é unha cousa interesante, porque ao final tamén é unha cousa cultural, igual que sabéis que había fútbol en tal sitio e demais. Por exemplo, lembro en Carral, na Bolera, que así non existe, pero había un show de motos que era repartidores de pizzas e tal, eu desacordome sempre, aparte de un show que era catalán e tal. Sí. Claro, faz un pouco tamén vivencia. Pois testes, eu creo que quen distribuía todo eso, Almacén tiña non Carral. Son de Carral a empresa. Anda. O que movía os futbolistas, as máquinas, o creo que eran de Carral, sí. Pues... Se queres facer arqueoloxía, seguro que ainda teñen algunha nave con todas as máquinas e con todo eso. Porque, por exemplo, os de Pratos Combinados sabemos que era unha empresa de Santiago, que demais, o sea, que ao final sempre hai unha serie eu creo que esta xente era de Carral, sí. Comar, creo que se chamaba a empresa. Comar, sí. E eu creo que tiñan... Eran de Carral, non sabía que era Non sei se eran de Carral ou de Burgo, quero decir. É que hai moito e que cabe en Sa. Había Covisa, que era corporativa, videoxogos, S.A. Toca agora meternos co desafío do Sonic. En que posición acabará Touriñán pasando a primeira fase do Sonic? En primeira posición está Grande Amore con 30 segundos e pico, e pechando está Pilipampín con 1 minuto e 50. Entón, dentro dese abanico... Que impresión, chaval. Dentro dese abanico pode ser. Un bo resultado en menos de 40 está moi ben, e a partir de aí, pois, canto máis baixo, pois mellor. Pero bueno, de 40 para baixo está moi ben. Entón, imos falar con Touriñán. Ahí, arriba. Ferro a fondo, para diante. Salta, mantén derita. Ahí está, ahora como quieres. Bueno, imos ben, estamos aí na brecha, aí. Pois 39 con algo, estamos menos de 40, que dixen, sí, menos de 40, creemos que para ser de primeiro está moi ben. Non teño agora na cachola exactamente de que posto estás, 39,62. Eu creo que estás xusto por trás de Hidden, que non se coñece a Hidden, fai música urbana, bueno, de seguila por redes, que existe, tal. Personalmente non. Creo que quedaste xusto por detrás dela. E debe ser 7º ou 8º. O sea, estás Estou medio contento porque é unha xeración que para isto son 1000 veces millores que nós.
Pois aproveitamos para repasar a clasificación do desafío do Sonic. Efectivamente, Xosé Antonio Touriñán entra na 8ª posición xusto por detrás de Hidden, a menos de 2 décimas. Está a cousa xa moi apretada nestes pases finais da temporada. E no podio está terceiro Xanma de Derrapans, segundo Eric do Pazo e primeiro Nuno Grande Amore, que non é que non quita aí desde o primeiro día, mima. Bueno, Fátima Pego intuvo vai facer mellor. Estou xa vindo despois. Non, Fátima Pego. Porque estamos super entrenados. Bailar na Panorama está fortísima, vai ao ginásio todos os días. Eu se me preparara tamén como a ela, se chego a entrenar eu dela, bueno, nin Grande Amor nin nada, olvídate. Bueno, pero moi ben, bastante ben. Tiste xogas algunha vez ou non chegado? Non, é a primeira vez. Estabas en Nintendo. Ao millor na algunha máquina cando tocou o cambio de eran como planchas, ¿no? Que iban cambiando nesas que é Atari, como se chama, esas máquinas do bar. Sí. Non sei como era, pero traían unha placa verde e cambiaban as placas un xogo por outro. E que as máquinas agora, claro, non vi as placas, pero bueno... Tiña unha porta en baixo que era onde entraba a pasta, pero cambiaban a placa. E eu que distí, pois en a bolera estaba non sei que xogo, pois en Castelo estaba non sei que, sacaban de Castelo, iban a bolera, da bolera trapiñan pa ali, iban rolando pola comarca. O problema é que tiñan volantes ou cosas específicas, e un volante para onde fútbol non iba ben. No, casi todo era tal, ou traían a máquina específica de coche co acelerador e o freno abaixo. Sí. Pero bueno, pero moi ben. Esta non era de recreativas, creo que houve unha versión, pero aquí por España non... Claro, pero bueno, o grafismo, todo eso era este tipo de xogos os que pasaban por ali. Pois nada máis, ademais, bueno, aparte falamos de cine, falamos de televisión barra plataformas, pero tamén en teatros tamén... Tamén andamos. Tamén Xatou a Quitou. Xatou é nas redes sociales, Xatou. E Quitou o monólogo e con Corentena con Perdón tamén por aí a 1000. Somos criminais? Hai algún tipo de cosa de que volva demais? Porque debemos ser 2 porque quedou sen vela. Nin a 1, nin a 2, nin a 3? Pois a 3, solo hubo a 1, a 3, e despois do verán a ver se todo sai ben, que estamos traballando neso, Somos criminais é punto final. Vale. Pois para cerrar a triloxía. Cerrar a triloxía, pois haberá terceiro espectáculo, pero se non bichos outros non vas a entender nada. Bueno, pero eu non ten nada que ver un con outro, é mentira, son 3 espectáculos distintos que dá igual o que vayas, vai. Pero aparte teño fama de empezar a xogar as cousas polo número 2. A historia é onde os ves agora. En a galega podes ver Somos Criminais 3. Sí. Por exemplo, e un eu creo que se pode ver en, non sei se na nosa web ou así está cargado aí para ver, non é o mesmo, porque o teatro hai que verlo ali. Que tamén o que dixiste antes tamén, de que respira... Home, cada cousa ten a súa cousa, como os directos de música, non é o mesmo escoitar un disco que hai nos maravillosos e hai bandas e músicos que son mellores escoitalos no disco que eles verán un concerto, pero a gran maioría é mellor velos en directo. Sí, que ten esa maxia de que poden pasar cousiñas. Sí, eso é. Pois non somos criminais, nada, pois é o que che digo despois do verán e eso. Pois nada, pois graciñas, Touri, por pasarte por aquí polo Reconcho Gamer. Gracias a vos. Gañanches ti moralmente porque na segunda fixen rampas apelando a facer entrevistas. Non, marcho jodido, non me vale, non son dos que non me vale dar pena, olvídate, nada. Xa ven que te puxaxe en serio cando había que poñerse. No, pero practicarei na miña casa. Cadrei un pouquiño. Para a segunda temporada de que veña, para a segunda volta. Bueno, pois para a segunda, pois xa nos veas a falar de Aínda máis cuñados, que é a terceira parte, onde irán xa cousas de toallas en Portugal, mas creo que vai por allá. Hai que pechar a triloxía tamén e todo eso. Cuñados e punto. Moi ben. Gracias, Touri. Gracias a ti, neno. En 2 semanas volveremos a ter alguén por aquí polo sofá de Recuncho Gamer, así que suscribidos se non estades para estar pendentes de cando chega, e se non se sabedes en redes @Recuncho Gamer, e tamén nos podes axudar a escoller máis contidos como podcast e demais en patreon.com/Recuncho Game. E nada, ao principio non imos estar xoando, pero logo mentre xoando igual tamén che pregunto unha cousiña. Vale. Ainda que din que os tíos non somos moi de facer dúas cousas á vez. Pero camiñamos e respiramos á vez. Sí, ás veces hasta parte que me falta o aire. Cada vez máis, macho.